Lugo oferta este verán visitas turísticas en bicicleta. Trátase de novas rutas coas que gozar da arte nas rúas, nas súas distintas expresións. A idea é visitar os murais realizados durante o Culturban, elementos escultóricos e as palabras do ano, entre outras mostras artísticas das rúas. Estas novas visitas organízanse a pé e en bicicleta, apostando por unha mobilidade sostible, saudable. Estamos con convidados por Lugo Adiante. Raúl Villares, como estás? Boas tardes. Boas tardes, palpando Lugo na Praza do Campo, aquí no comezo da Rúa dos Viños, diante da oficina de información turística do Centro de Interpretación da Muralla de Lugo, que xa está aberto, ademais traballando, entrando e saindo xente a pé da muralla, a hostelaría comezando tamén a mover ficha para que esta tarde se poden facer as cousas, e acompáñame a concelleira de Cultura, Turismo e Promoción da Lingua de Lugo, Maite Ferreiro. Que tal? Boas tardes. Hola, boa tarde. E Guido Álvarez, que é unha das persoas que vai conformar e iniciar esas rutas guiadas en bicicleta pola cidade e tamén a pé. Que tal, Guido? Boas tardes. Boas tardes, moitas grazas. Maite, como surdiu esta idea das visitas guiadas a pé? Xa sabía, pero en bicicleta, e as ideas que estades conformando agora mesmo neste proxecto? Bueno, pues nós descubrimos que Lugo era unha cidade que tiña moito que ver, pero queríamos adornala, facela aínda máis bela. Entonces falamos do Festival de Arte na Rúa, empezamos a diseñar murais por distintas partes da cidade, e iso ao final, pues, despois de levar uns cuantos, pues, dimos conta que podíamos facer perfectamente un percorrido, porque cada un deses murais é unha temática diferente, podía ser un atractivo máis da nosa cidade para toda esa xente que, aparte de ver eses murais, pues, tamén podería disfrutar de Lugo de outra maneira distinta, que é o percorridos en bicicleta. E así de orixinal, porque ao final a bicicleta é un medio de transporte, pero tamén pode ser de disfrute para o ocio e para o turismo. Efectivamente, nós creemos que Lugo préstase, porque é unha cidade pequena onde non hai distancias moi longas, entonces creemos que hai que aproveitar esa posibilidade de que as persoas que veñan a Lugo poidan desplazarse en bicicleta, co mellor pois les daría pereza se teñen que ir andando, pero sin embargo na bicicleta pois ese percorrido farían en un curto espacio de tempo, o cal tamén lles daría máis tempo para seguir disfrutando de outras partes da cidade. Ademais, nos creemos que Lugo necesita mellorar no tema da mobilidade para as persoas. Creemos que as persoas teñen que ganar espacio na cidade, e neso pois, é unha maneira máis de demostrar que podemos prescindir do coche e utilizar un transporte ademais público sin custo ningún, como poden ser as bicicletas, que ademais que non contamine. Falamos ademais da reducción de circulación da velocidade máxima na cidade, no perímetro da muralla tamén xa está, e isto modifica sustancialmente e facilita esa convivencia pacífica, non? Efectivamente, o que se pretendía cando se puxo a velocidade toda a ronda da muralla a 30, pois era un pouco que compartiran espazo os coches, os transportes públicos, tamén as bicicletas. Non hai ningún problema, porque salvo momentos moi determinados do día, non hai un tráfico moi voluminoso, porque ademais as persoas de Lugo tamén aprenderon a ir buscar outras rutas alternativas para despexar, digamos, ese tráfico da cidade, para que quede pois máis lucida, non? E efectivamente con eso demostrou a pretensión que era pois que nun espazo poideran compartir coches e persoas. Temos aínda que mellorar, pero bueno, estamos iniciando. Eu creo que a veciñanza, despois das primeiras reticencias que sempre hai ao principio, agora se viu que nin chegas máis tarde ao teu lugar de traballo, e desde logo que tamén é un gusto ver pois, como aumenta o número de persoas que collen a bici e se desplazan cada día aos seus lugares de traballo, de ocio, de onde sea. Guido, leva unha das empresas que realiza estas visitas. Será o comezo aquí, non? Aquí mesmo, dende aquí partirían, ou non? Aquí no centro, na Praza do Campo, parten as visitas polo centro histórico, pero as que son en bici e as que fago eu en relación á arte urbana van partir dende o Parque Rosalía, que é unha zona máis cómoda que eu veño utilizando dende que volvín a Lugo e comecei co meu proxecto como guía. Utilizo moito o Parque Rosalía porque é un lugar onde se pode aparcar fácil, céntrico, tamén para verse a pé é perfecto, é un bo lugar para comezar os percorridos, así que vai ser dende ali, sí. Contame, como sería? Vamos a hacer ese paseo virtual, se che parece. Colleríamos as bicicletas ali no parque, cara onde colleríamos?
Pois mira, en bicicleta imos ter 11 percorridos, seguro que van ser todos moi diferentes. Bueno, eu levo xa 6 anos agora como guía oficial de turismo de Galicia, e arte urbana, dende que puiden, apostei por ela, coñecín a todos os artistas de Lugo, que sempre digo que estamos na idade dourada do arte urbán en Lugo, porque xa non é só que teñamos os muros pintados, sino que son pintados por xente de Lugo, que é unha maravilla, no? Que estes artistas están pintando pois tanto para as administracións, institucións, como tamén para particulares, como tamén por libre. Temos o campeón da Liga Nacional de Graffiti, bueno, unha maravilla, no? Entón, realmente é inesgotable a cantidade de rutas que podemos facer pola arte urbana, pero bueno, se queremos imaginar, pois agora mesmo poderíamos aproveitar, por exemplo, o novo carril bici que hai pois pola zona do Carme, Fonte dos Ranchos, podemos aproveitar zonas peoniles recén estreadas, ¿no? Como, bueno, aquí en Quiroga Ballesteros, próximamente a Mosqueira. Bueno, imos tamén aproveitar esta ocasión pois para poñer en valor todo o que se está facendo pola humanización da cidade, ¿no? Que creo que é algo entusiasmante como cidadán, ¿no? E como profesional do turismo moitísimo. Entón, bueno, pois imos aproveitar todas esas posibilidades. En canto a zonas, xa digo, todo Lugo, todos os barrios, por sorte, teñen arte urbana, incluso a contorna do río. Isto é increíble, ¿no? Que incluso na zona natural, pois temos un exemplo do mesmo Diego, ¿no? Do campeón da Liga Nacional, o Crocodilo, que está un pouco máis adiante na zona da depuradora. Bueno, claro, coa bici imos aproveitar para ir a lugares que moitas veces a pé non me animo porque igual hai que desplazarse moito, pois é unha oportunidade que, por certo, vai ser a primeira vez que eu guíe en bicicleta, aínda que son usuario asiduo da bici, como guía vai ser a primeira vez, é unha oportunidade de comezar algo que creo que se vai instalar en Lugo, ¿no? O feito de moverse en bicicleta, o feito de mover o turismo en bicicleta tamén. Bueno, tamén quen me coñece sabe, ¿no? Que eu, bueno, estudei turismo, varios másters en planificación turística en Santiago. Unha cousa nas que nos insistían moito é no positivo de sacar os fluxos turísticos fora dos centros históricos para non conxestionalos, ¿no? Eu levo estes anos pois apostando por iso, en este caso pois imos aproveitar esa sinerxía tan boa para abrir a cidade de Lugo non só os lucenses, sino tamén os visitantes. Houbo algunha descoberta ou xa estaba todo máis ou menos visto e houbo que botar un ollo a algún arte en especial? Estabas me ensinando algo que estaban acabando de pintar, por certo. Sí, é que realmente fasme rir, ¿no? Porque é como arqueoloxía en Lugo, ¿no? En Lugo nunca podes dicir que a arqueoloxía este parada, porque é continuo, ¿no? A arqueoloxía. Pois a arte urbana está sucedendo o mesmo. Hoxe pola tarde iba paseando para ver a Diego Anido, que está pintando na Ronda da Muralla, e atopeime a Joe, que é o pioneiro da arte urbana en Lugo, iba camiñando e díxome: oye, pois vente tamén a Rúa do Esquecemento porque están pintando Noemí e Pía Piadosa. Entón, hoxe mesmo, agora mesmo acabo de ver algo novo, ¿no? É dicir que imos estar en continua evolución, vaya. Para estas visitas non só é a única iniciativa. Como vai poder a cidadanía acceder a ela? Como se pode apuntar? Xa temos datas, máis ou menos. Como se pode informar a xente? Sí, efectivamente, agora comenzamos con estas rutas en bicicleta e entón logo para o mes que ven pois empeza outra campaña con outras visitas guiadas diferentes. O punto sempre de información sempre vai ser na oficina de turismo, aquí onde estamos na Praza do Campo. E, bueno, estamos preparando tamén para o próximo mes pois unha nova ruta de visitas tamén a lugares diferentes que eu creo que vai ser algo moi novedoso, que agora mesmo non podo aínda confirmalo porque estamos gestionando, pero creo que vai ser un éxito porque nós tamén queremos dar a coñecer ese Lugo diferente que está aquí, pero que temos que abrirnos un pouco, salir fora das murallas, que fora das murallas tamén hai un Lugo precioso, temos unhas posibilidades nun entorno cun medio ambiente, con un entorno natural precioso. E xa, volvendo ao tema dos murais, non? Dicir que ao principio, cando empezamos, pois tiñemos que andar preguntando con comunidades de veciños ou con propietarios de vivendas. Ahora ofrécense, efectivamente, porque ao principio era un pouco desconfianza, porque como parecía que te ibas a apropiar das paredes, non? É curioso porque agora ofrécense e digo, oi, teño aquí esta fachada que seguro que se presta para facer un mural, ademais non está nun punto moi axeitado, o sea que sí que nos están ofertando, e eu creo que iso é algo positivo porque a veciñanza ve, pois é o único que fai é embelecer a nosa cidade, cada máis con murales
que dixo Guido antes unhas persoas que son profesionales e que teñen unhas ideas maravillosas e que temos a sorte de telos preto de nós, non? Entonces, eu creo que iso vai a ir en alza e é unha maneira tamén que ao mellor durante a pandemia nos forzou un pouco a facer actividades diferentes que neste caso desde a área de cultura sí que empezamos a facer un pouco para apoiar o sector e ao final descubrimos pois, que é unha maravilla e que gusta. Hai limitación de prazas, se non temos bicicleta podemos achegarnos igual, de momento o aire libre, as distancias e a seguridade como se vai manter? Bueno, xa estamos nunha situación moito máis positiva da que estivemos. Aí atrás estábamos aínda con 4 nas visitas guiadas. Agora, neste momento concreto, estamos en 20, máis guía, como aforo, pero polo que din, é moi posible que pronto amplíen ese aforo. Bueno, din que incluso esta semana que pode haber novidades. Eu, evidentemente, non son fonte oficial, no? Pero estou aí pendente, polo que din, parece que pode ser. En todo caso, penso que para as visitas en bicicleta, sobre todo, pois sí que haberá un límite para que non conxestionemos demasiado, pero bueno, unha situación positiva sen dúbida. Se non temos bici, proporcionase bici ou como facemos? Bueno, en principio creo que non, pero que sí que é certo que hai varias empresas en Lugo de aluguer de bicicletas, é unha ocasión pois para darlles vidilla a eles tamén, que están loitando por Lugo, cunhas ideas moi boas, por certo, que non só bicicletas, sino todo tipo de vehículos eléctricos, bueno, esta nova tendencia que, por certo, mira, está moi ben dicilo, que tamén poden vir con bicis eléctricas, sobre todo para algunha costa, pois mira, pode axudar a xente maior, pois a facer o paseo máis levadeiro. Antón, seguro que tes algunha pregunta ou algunha cuestión que lle podo trasladar aos convidados. Sí, tiña a curiosidade de se había que levar bicicleta, xa me queda aclarado, e outra é a posibilidade de que toda a familia poida participar desta iniciativa, ou estáse pensando en, bueno, pois xente xa pois un pouco máis rodada nisto da bicicleta? No, bueno, a ver, eu nese sentido, como fago sempre realmente nos meus paseos, eu adapto moito o grupo que hai, non? É dicir, pois se é un grupo dunha maneira, fago dunha maneira, se é un grupo doutra, fago doutra. Aquí todo o mundo é benvido. Eu, bueno, sempre o dixen, no? Que a miña aposta, isto xa é particular miña, no? Non aposto tanto nin polas visitas nin polas rutas, digo sempre paseos, porque é algo intermedio que abarca todo o mundo, no? De feito, bueno, nos meus paseos pois veñen dende nenos casi bebés ata xente de casi 90 anos, así que todos benvidos. Unha curiosidade máis, como está Lugo hoxe en día para dar unha volta en bicicleta? Onde están os maiores atrancos, as dificultades? Non, o único atranco que hai é atreverse a coller a bicicleta e a pedalear e a descubrir, é o único atranco que hai, que ademais, como acaba de decir Guido, ni siquiera tes a necesidade de traerte unha bicicleta, podes alugala, e desde logo que eu creo que eses paseos coa familia creo que sería outra maneira tamén de facer actividades conxuntamente para os nenos e as nenas que ademais agora que acaban o cole, que xa teñen máis tempo libre, é unha maneira pois de compartir eses momentos na familia e que tamén eles, porque eu creo que aí é onde debemos empezar a dar a coñecer a súa cidade, porque eu creo que un problema que temos os de Lugo aínda é a autoestima un pouco baixa, non? Sempre pensamos que o de fora é o mellor e desde logo que teñen que vir os de fora moitas veces a dicirnos que tedes aquí, que non sabedes o que tedes nin o que podedes aproveitar. E que a mellor temos unha temperatura estupenda, porque en Lugo polas noites refresca, o sea que se pode dormir con unha mantiña para todas esas persoas pois, que non queiran pasar calor e bueno, podense ir a dar un paseo á Mariña de Lugo, despois poden vir a tapear ou a cear a Lugo, poden ir outro día á Ribeira Sacra, en fin, teñen a Compostela, teñen o Caurel, teñen os Ancares, en fin, temos moitas cousas que ofrecerlles en Lugo. Que o saiba a xente de Lugo que pode moverse en bicicleta, algunha costa que outra hai, pero eso solucionese rápido, exercitando, saindo un poquinho todos os días, eso mellorase a forma física rapidamente e pedalear non é un problema. Agradecevos moito que estiverades esta tarde connosco e animo a xente ou que veña á Oficina de Información Turística aquí na Praza do Campo ou que entre na web do Concello de Lugo, que aí vai a topar toda a información con respecto a estas visitas guiadas, paseos a pé e tamén paseos
paseos en bicicleta. Guido Álvarez, moitas grazas. Moitas grazas a vos. Concelleira Maite Ferreiro, moitas grazas. Gracias a vos, é un placer sempre recibirvos en Lugo. Collemos a bici, Antón, e marchamos. Pois veña, está boa tarde para facelo. Grazas, Raúl Villares, un saúdo. Boas tardes.